O incremento do número de usuarios da piscina e do ximnasio municipal de Boiro obrigou ao Concello a deseñar un proxecto de ampliación. A existencia dun espazo exterior que rodea a actual sala de exercicios permitirá ampliala chegando a unha superficie total de case 200 metros cadrados. A piscina ten máis usuarios en actividades e sobre todo en ximnasio, por tanto o ximnasio non chega para satisfacer a demanda. Depois tenemos un segundo problema que é un problema, como me dicía o arquitecto, de defectos na construcción con humedades no actual ximnasio por varios puntos. Entón, o que intentamos corrixir é, en primeiro lugar, tirar da parte bella o que temos que tirar, renovalo, e ampliar o ximnasio na totalidade do espacio que podemos ampliar. Está o ximnasio cheo de xente, non? Por lo tanto, darlle máis unha amplitude, como vimos, casi o doble, é dicir, que pasamos de 100 aproximadamente a 200 metros e duplicar o servicio, a oferta. Destaca ademais a singularidade do proxecto con materiais de última tecnoloxía e respetuosos co medio ambiente. Con materiales tecnolóxicos de última generación, desde o piso hasta as paredes e hasta os tellados, con sistemas de aireación, de ventilación, de evitar humedades, con mellora da iluminación, importante para o deporte, con aforro enerxético, e, polo tanto, vamos a intentar cubrir unha demanda importante, como ben digo eu, vamos a facer un ximnasio moderno, adaptado, e donde sea cómodo e se poda facer ximnasia como nunca se fixo en Boiro. Tras a asinatura do convenio entre Concello e Xunta, a obra sairá a licitación proximamente e podería dar comezo antes do verán. O prazo de execución non superará 6 semanas e tentarase compatibilizar os traballos co desenvolvemento da actividade diaria na instalación deportiva.